Os resultados electorais das eleccións parlamentares que tiveron lugar en Escocia o pasado 5 de maio sorprenden por dúas razóns fundamentais. En primeiro lugar, porque deixan unha maioría absoluta nun parlamento cuxo sistema electoral dificulta enormemente atinxir un tal resultado. E, en segundo lugar, porque esa maioría absoluta é conseguida polo Partido Nacional Escocés, o Scottish National Party, que se chegou a dicir do que se chegou a dicir que nunca gobernaría Escocia. Non só o fixo en minoría desde 2007, senón que agora conta cunha maioría absoluta, ademais folgada de 69 asentos nun total de 129. As chaves podemos comezar procurándoas nos deméritos da oposición, do punto de vista do Partido Laborista, que pasa a ter 37 asentos perdendo un total de 7, os problemas fundamentais terán sido ter enfocado a campaña electoral desde unha perspectiva centralista, desde unha perspectiva londinense, utilizando mesmo proclamas como que Escocia ia ser o primeiro paso para recuperar o poder de Londres, o cual deixaba nun segundo lugar, minusvaloraba a autonomía escocesa diante dunha poboación que cada vez máis firmemente cree nas posibilidades das súas propias institucións. E, de outro lado, a axitación do vello fantasma de Margaret Thatcher de infausto recordo en Escocia probablemente teña rendido máis votos para o SNP, ou polo menos teña estimulado en maior medida un voto de cara ao SNP que para os propios laboristas, na medida en que se considera que os nacionalistas son mellores defensores dos intereses propios que os laboristas, no momento en que a defensa perante Londres se considera importante pola impopularidade das medidas neoliberais que desde aquí se están a aplicar. Do punto de vista dos conservadores, que baixan 5 asentos, ficando en 15, tamén unha baixada importante, o problema fundamental estará precisamente na aplicación de medidas de política económica procíclica neoliberais que son fortemente impopulares en Escocia e que terán sufrido, por tanto, desta maneira un voto de castigo. No que se refire aos liberaldemócratas que gobernan cos conservadores desde Londres, de un lado terán se vido afectados tamén pola aplicación en coalición desas mesmas medidas, pero por outro aquí un efecto particularmente importante terá sido con toda probabilidade a ruptura e mesmo traizón que foi que constituiu a mera coalición co Partido Conservador nun partido, o liberal demócrata, cuxas bases se consideran de centro-esquerda, co cual se visibilizou unha ruptura entre a cúpula que decidiu esta coalición e as bases que preferían ter habilitado un goberno alternativo de centro-esquerda. Pero, evidentemente, a victoria do SNP non ten únicamente que ver con deméritos de outras forzas políticas. O SNP goberna en minoría en Escocia desde o ano 2007 e desde este ano ten consolidado unha imaxe de partido serio capaz de soster de maneira pragmática, de maneira solvente, o goberno autonómico escocés. E non só iso, senón de tirarlle máis partido do que fixeron previamente os gobernos autonómicos laboristas. Ademais desta imaxe de bon xestor, unha imaxe asociada tamén á promoción da mellora dos servizos públicos e, por tanto, do estado do benestar nun momento chave en que, insisto, as medidas políticas neoliberais están a ser profundamente impopulares. Por tanto, a aposta por un tipo de políticas opostas, diferentes, anticíclicas, que gozan de maior popularidade en Escocia. Por outro lado, non terá sido tampouco baladí a aposta do nacionalismo escocés por pôr en valor o propio nunha nación que considera que leva décadas sufrindo castigos, sendo marxinada e ninguneada desde Inglaterra e desde Londres. Unha nación que considera que leva padecendo estes castigos, esta marxinación, nas últimas décadas fundamentalmente, durante o século XX e incluso do punto de vista lingüístico desde o século XIX. Haberá referéndum independentista en Escocia, sen ningunha dúbida, pero con toda probabilidade será na parte final da legislatura, porque deste modo Alex Salmond e o seu goberno nacionalista independentista terán máis tempo
para persuadir a un electorado que, aínda que os votase maioritariamente, non é maioritariamente independentista a día de hoxe. O apoio á independencia sitúase nun 30%.